Acabamos de visitar as empresas que nos acompañan no stand que a Xunta de Galicia puxo a disposición de toda a cadena Marindustria nesta feira de Tuttofood Milán, unha feira que é a máis importante a nivel multisectorial do mercado italiano, e o que nos trasladan as empresas é que están enormemente satisfeitos dos contactos que están a facer, das oportunidades que ven, e dende logo, pois a verdade é que Galicia necesita recuperar ese pulmón no comercio internacional, un pulmón que lles ven dando salida a todas estas industrias que souberon adaptarse ás necesidades da pandemia, souberon cambiar as súas estrategias nun tempo moi curto e traballar non só para Canal Horeca, sino tamén para o retail nas grandes distribucións. Así é que seguiremos traballando cas empresas na búsqueda e na presentación dos nosos produtos en todas as feiras a nivel internacional. Para o ano que ven estaremos en 12 feiras, farémolo baixo esta campaña de Galicia sabe amar, unha campaña que ven a representar ese amor que Galicia ten por a calidade dos seus produtos do mar, pero tamén nunha homenaxe a todas as xentes que traballan día a día para conseguir eses produtos de calidade para todos os consumidores.